Muy ben, pois bons días. Disculpen o retraso de... Nunca retrasámonos tanto en iniciar un pleno, pero tamén é verdade que este vai ser curto, por tanto, sabrán disculparnos ese retraso. Señor secretario. Asunto número 1, aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 26 de maio de 2015. Portavoz, facer algunha reflexión sobre... Sí, doña Elena Candia, ten a palabra. Sí, bo día. Moi brevemente, sí me gustaría facer 4 reflexións agora que rematou, que remata hoxe esta legislatura. Non? En primer lugar, para os compañeiros que se sentan en frente do noso grupo, desexarlles os que as persoas que non van a formar parte da seguinte corporación o meirán de éxito persoal, agradecer o acollemento que tiven como voceira nestes últimos 3 anos, sen dúbida, bastante complexos. Os compañeros que se sentan ao meu lado, o agradecemento, permitídeme se cabe, que seña máis afectuoso. O entendemento era imprescindible, pero o sentimento nace, sentime, dende logo, como nunha familia. Un gran recoñecemento aos traballadores desta casa, tamén nomeadamente aqueles departamentos nos que tiña o meu espacio, permitídeme, sin que eso se malinterprete, que cite o departamento de actas, non? Polos grandes profesionales que están ali e polo ben que me trataron durante este tempo. Os medios de comunicación tamén, pola boa acollida, polo profundo respeto que sempre recibín. Non quixera rematar as miñas palabras sin ter un grato recordo para unha persoa que empezou con nós no grupo e, pois, fatídicamente non rematou, o que lle mando un gran aperta dende alí onde nos vexa, que Carmen Coedo. Así que simplemente desexar que a partir do mércores esta institución sexa o que debe de ser un concello de concellos, que todos aqueles que non formen parte delas, pois no cometido que inicien, teñan éxito persoal, entendede que non político. Remato como empecéi, con un sincero agradecemento para os dous voceiros do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego e para todos os compañeros da corporación. Gracias, doña Elena. Señor Martínez, pode facer vostede tamén unha reflexión. Gracias, señor presidente. Bueno, pois eu unirme aos desexos que fixo a portavoz do Partido Popular neste mandato, que obviamente, como todos os que levo aquí, foron todos sempre movidos, sempre houve problemas, sempre houve discusións, sempre houve enfrentamentos, e obviamente pedir disculpas a aqueles que en algún momento lles poden faltar. Eu quero dicir que isto é a política, e que ao salir aquí desde San Marcos, pois para min acabaron os problemas, que nunca houve un problema personal con nadie, sino problemas e discusións políticas que a veces, pois bueno, en algún momento incluso puderon, eu asumo a miña parte de responsabilidade, a salirse do que hai. Agradecerles a todos, como dixo antes, traballadores, compañeiros e en especial tamén ao presidente da Diputación estes 8 anos que lle deu a provincia de Lugo. Felicitar aos portavoces e aos membros do Bloque polo traballo pois, codo con codo e sin problemas e sin fisuras tamén estes 8 anos e desearle todo o mundo personalmente o mellor para cada un deles. Nada máis e moitas gracias. Señor Outeiro. Sí, moi brevemente, tamén en a liña na que apuntaban os compañeiros, as miñas primeiras palabras de agradecemento a todos os compañeiros da corporación, tanto os membros da oposición, que penso que realizaron tamén un moi bon traballo de oposición e de fiscalización do goberno provincial. Por suposto, tamén as encarecidas gracias a todos os compañeiros do equipo de goberno, non? Como deputado cesante tamén agradecer a todos os traballadores desta casa, da Deputación de Lugo, a todas as persoas coas que tuve en contacto, especialmente con aqueles colaboradores máis cercanos aos traballadores da Vicepresidencia Primeira da Deputación. E xa como último punto, pois tendo en conta que está aí o mércores, non, desexarlles moita
sorte a todos os deputados que van a formar parte da nova corporación e desexarlles, por suposto, fortuna na toma das decisións. Grazas. Gracias. Pois efectivamente, comparto as manifestacións dos diferentes voceiros dos grupos aquí na Diputación. Eu quero felicitar a todos os diputados e diputadas deste mandato da Corporación Provincial, todos desde as súas posicións, con diferencia ideolóxica evidente, por tanto, entendible tamén, agradecer o traballo que fixeron por esta institución nestes últimos 4 anos, aqueles que estuveron máis pois durante os anos que estuveron nesta Corporación Provincial. Creo que, ademais, é algo que os marcará de alguna maneira para o futuro, eu ter prestado un servicio tanto desde o Goberno como desde a oposición a esta institución provincial que, como todo, xa máis que centenaria, pero que, sobre todo, pasará e seguirá existindo esta institución ao servicio do que é do servicio público desta idea de provincia que creo que, a pesar das diferencias, nos une a todos. En segundo lugar, importancia tamén desta última corporación, destes últimos anos, onde fomos capaces de que non solamente a Diputación fora a Casa dos Concellos, sino que fora o máis importante, a Casa dos Ciudadanos, non? E que efectivamente esta institución fora demostrar ser unha institución aberta, útil para os ciudadanos, e onde eles tuveron un marcado protagonismo durante estes últimos anos. Por tanto, facer desta institución unha institución útil, aberta, e onde os ciudadanos se recoñezan, pois efectivamente é unha labor de todos nós, con independencia, digo, da ideoloxía que podamos ter. E é importante tamén a idea que presidirá para a próxima Corporación Provincial, que non é menor tamén, que vai estar libre de calquer tipo de atadura ou de limitación económica para desenvolver a forma de entender a política, que as formacións políticas que a integren, pois que efectivamente o definan diante dos propios ciudadanos. Pero é importante que esta corporación traslada á siguiente corporación unha falla de limitacións e, por tanto, unha autonomía que, sin lugar a dúbidas, lle permitirá facer o que políticamente debe facer, e así o considere, pero sin ningún tipo de atadura económica, que eu creo que tamén é importante, da que somos partícipes todos os que estuvemos aquí, ben en responsabilidades de goberno ou ben en responsabilidades de oposición. Por tanto, marcar ese horizonte dese inicio de corporación sin ningún tipo de débeda, creo que é algo que tamén a próxima corporación sabrá entender, valorar e apreciar no que se refiere. E, finalmente, un recordo sincero e profundo a todos os funcionarios. Do primeiro ao último, todo isto que se fixo durante os últimos anos non sería posible sin o traballo e o compromiso de todos os funcionarios desta casa que saben servir a esta institución máis alá de quen a preside ou quen a goberne. Por tanto, ese compromiso e esa felicitación a fago para todos os funcionarios que se entregaron, que souperon que eran momentos tamén de cambio e de que había que facer as cousas dun xeito distinto, porque o que nos tocaba era adaptarnos a realidades que neste país, nesta provincia, onde nos relacionamos, pois que efectivamente estaba chamado a protagonizar eses cambios. Sin a súa axuda de todos os cambios que se foron producindo durante estes últimos anos, calquer tipo de esforzo político sería absolutamente imposible. E esta corporación creo que se sentiu representada, avalada e defendida sempre polos funcionarios máis alá dos que tiñan que servir nun funcionamento de goberno, como tamén se dixo aquí, a quenes legítimamente están na oposición e, portanto, deben facer o seu traballo con todo o apoio e todo o respaldo dos funcionarios, que non son nin de uns nin de outros, sino que son desta sagrada casa que é a Diputación Provincial. A todos eles, o máis sincero reconocimento, funcionarios e traballadores, e, sobre todo, o reconocimento a esta institución que, como digo, xa centenaria, e, a pesar deso, quedan moitos anos onde o traballo que ten que facer é ao servicio desta idea, dunha idea que é servir á provincia de Lugo. Moitas gracias a todos, aqueles que teñan o alto honor de seguir representando ou, por novas, volver a representar esta corporación provincial, os meus millores desexos de éxito, e os que non van a estar nesta corporación, tamén todo tipo de éxitos, desexos de saúde, sobre todo de paz e de os meus máis sinceros sentimentos para todos os que foron, donde, a pesar da rivalidade política, foron compañeiros e serviron un honor que é representar a nosa provincia nesta sagrada institución que é a Diputación Provincial. Moitas gracias a todos e bon futuro para todos. Moitas gracias. Levántase. Moitas gracias. E non habendo máis asuntos que tratar, levántase a sesión. Moitas gracias.